Pedro Puy, portavoz del Partido Popular en el Parlamento de Galicia, además de doctorado y profesor titular en la Facultad de Derecho de la Universidad de Santiago de Compostela, protagonizó el Foro La Región, que se desarrolló en el Centro Cultural Marcos Valcárcel. Tras una introducción a cargo del subdirector de Información de la Región, Fernando González Macías, Puy fue presentado por Manuel Baltar, presidente de la Diputación de Urense y del PP Urenzano, que destacó su capacidad de gestión en tiempos de crisis. Estou seguro que con políticos como Pedro Puy será moito máis sinxelo artellar esa saída dialogante, tolerante, cunha dialéctica potente, participativo, reflexivo, bueno, todo o que pode dicir del eh, xa sabedes que vai a ser bom e eu o definiría cunha palabra, solvente. Por su parte, el portavoz de los populares inició su intervención definiendo la acción política y a los diferentes sistemas políticos, centrándose en la democracia, marcada por determinados límites institucionales y el respeto a la separación de poderes. Continuó su intervención criticando tanto el populismo de derechas como el de izquierdas. Os dous tipos de populismo eh, teñen unhas ideas unhas actuacións moi moi semellantes. O primeiro é aproveitar o descontento coa globalización e, por lo tanto, Eh, é certo que hai unha realidade, que, que as democracias nacionais teñen máis difícil actuar no contexto da globalización, e, polo tanto, eh, aproveitan o descontento de moitas capas sociais de traballadores que se ven perxudicados pola deslocalización de empresas, etc., eh, para eh, facer caldo de cultivo, teñen, comparten a desconfianza nas élites, As dúas teñen un nacionalismo latente moi inmenso, moi, moi forte, moi potente, eso se escoita claramente no caso de Vox, pero no caso de, de, de Pablo Iglesias é frecuente, que fale de compatriotas, a patria, tal, é unha palabra que non, que non perde nunca da boca, e ademais aproveitan o debilitamento dos partidos tradicionais e a desconexión que estes teñen cos cidadáns, que a súa vez é consecuencia dun descrédito da xestión política cando hai unha crise tan importante como a do 2008.